A alcaldesa de Meis está moi molesta co conselleiro de Sanidade. Julio García Comesaña trasladoulle á líder do PP na localidade, non a Marta Giraldez, que van comezar os trámites para a licitación do novo centro de saúde a través da Axencia Galega de Infraestructuras. A socialista acusa o conselleiro de falta de lealdade institucional ao facerlle este anuncio antes á candidata dos populares que o goberno local. Creo que non hai maior acto de deslealdade que informar de un tema referente ao Concello un membro da oposición. Eu entendo que estamos en campaña ou pre-campaña electoral. Entendo que el pode reunirse con quen lle plaza, pero as cousas referentes ao Concello, o conselleiro as ten que trasladar á máxima autoridade do Concello, lle guste ou non quen sexa, en este caso son eu. Esta mañá Giraldez envioulle unha carta ao conselleiro amosando o seu malestar. Pola súa banda, pídelle seriedade a Marta Lucio. Lle pido seriedade. Isto non é unha cuestión de blancos, azules, amarillos ou verdes, isto é unha cuestión de saúde. E non se pode xogar que a saúde dos veciños e veciñas de Meis, non se pode facer demagoxia. E tamén lle digo que, por certo, me alegro que se preocupe polos proxectos da alcaldesa, que se preocupe de ir a falar co conselleiro a preguntarlle polos proxectos da alcaldesa e do seu goberno, proxectos que, por certo, os que ela puxo certas trabas, estando na oposición, con total deslealdade que se ven demostrando no seu proceder nestes últimos meses. Ademais, o goberno local aproveitou para denunciar unha vez máis a falta de médicos no Concello. Hoxe había facultativo no consultorio de San Martiño, pero non neste centro de saúde da Rochela, onde terían que estar pasando consulta dous doutores, unha situación que se vai repetir o vindeiro luns. É un centro de saúde fantasma, no que non existe absolutamente ningún médico que poida atender aos nosos veciños e veciñas. Hoxe temos un solo médico para todo o Concello que non está aquí, non está no centro médico de referencia, está no consultorio médico de San Martiño. Para unha poboación de preto de 5.000 habitantes, pois é dicir, no día de hoxe temos un solo médico e parece que o luns, o próximo luns, que tamén está previsto que siga habendo un solo médico. Esta falta de médicos prodúcese na previa da manifestación do vindeiro domingo en Santiago en defensa da atención primaria. O Concello meisino fretará un autobús. E agradezo, como sempre, aos veciños e veciñas de Meis que pelexen na rúa polo que precisamos, que por demandar unha sanidade acorde cas necesidades que estamos tendo e digna. E cando se perda a dignidade, perde un pobo. E en este caso a xestión da Consellería fai que este pobo perda a dignidade. As últimas prazas que quedaban por ocupar nese autobús xa foron cubertas ao longo desta mañá.